Moitas gracias a vos por invitarme aquí, un placer. Bueno, moitos buenos dos días. A ver, vou poñer o sombreiro, como xa teño pouco pelo e fai sol. Nada, que hai cousas que non deixo de evitar, que é a miña antigua profesión, que era, nós tiñamos unha tienda de instrumentos musicales de sonido, e agora, antes de subir, enfoquei un pouquiño os micrófonos, cambiei a posición dos altavoces para que se coite mellor, e de formación profesional non podo evitalo. Bueno, nada, simplemente decir que é un placer para min, gracias á organización por esta invitación, e decirvos primeiro xa o que aprendín hoxe, que foi tremendo, que cando chegamos aquí a taxista perdeuse para chegar aquí a vosa lugueira de Loumil, e ao final tuvemos que parar aí un supermercado que había 3 km, porque o Google Maps non daba co sitio, e dixo a unha rapaza no supermercado, e que te teñe que poñer no Google Maps Iglesia Loimil. Entón, piñamos Iglesia Loimil e viñamos directamente. A verdade que é un truco cojonudo para promocionar as cousas, é dicir, non poñer exactamente o nome do pueblo, sino as cousas que queres que se visiten. E é realmente, se o fixestes como truco, que non sei, pero realmente é cojonudo. Bueno, simplemente decir que para mí é un auténtico placer como galego. Cando viña aquí, dábame conta, onte tuvemos un congreso en Ourense de longevidade, porque estás estudiando por que a xente chega a tanto o ratio tan alto de centenarios que temos, e dinos a importancia de o que o tema da longevidade e que somos os galegos. Os galegos, eu teño unha frase no Ayuntamiento de Ourense que utilizo moito, que é lo medible non é opinable, e a verdade que cando falan de nosos galegos é algo increíble en política o que significa ser galego. Se vos os dades conta do partido que hoxe en día está gobernando, o Partido Socialista, foi fundado por Pablo Iglesias, que é galego, pero resulta que outro partido que está na oposición, que é nacional, vale? O PSOE foi un galego, o Partido Nacional do Partido Popular tamén foi fundado por un galego. O promotor desa refundación que hubo cando se transformou a AP, pois de AP, despois o PP, pois é Fraga Iribarne, dous galegos. Pero se vedes cal foi a persona que máis tempo estuvo, por o motivo que fora, por a forza, por o que sea, nos últimos 100 e pico anos que máis tempo estuvo no poder, foi outro galego, que é Franco. E se ora estades ver quen é o líder da oposición é galego, e quen está con Pedro Sánchez gobernando como Chave é tamén Yolanda Díaz, que é galega, co cual non pasa nada. Caíuse un folio, pero non pasa nada, que son de Atrezo, porque non teño nada escrito, trouxeros en blanco. Trouxeros en blanco os folios, son de Atrezo, sabes por que los traigo? Trouxeros, ainda que están en blanco, dame máis seguridade. É como unha persoa desta que vai a facer un safari, e leva un yunque destos de 50 kilos con el, e dice, levo por seguridade, se ven un león, tiro o yunque e corro máis rápido. Pois isto do couso é igual. Aunque, bueno, o chiste mellor dos safaris, ahora que, tirando por aí, xa que estou improvisando, é un chiste moi bo que é dun galego que fai facer un safari, e leva unhas zapatillas na selva, e vai con un tipo tamén, con un madrileño, e vai o galego e o madrileño, e dicelle o madrileño, oye, pa que levas as zapatillas? E dice, carallo, as zapatillas levas por se aparece un león, poño as zapatillas e corro máis rápido, que as zapatillas aparece o león. E dice, pero home, non te das conta que o león corre moito máis que a ti, que as zapatillas? E dice o galego, sí, pero que as zapatillas eu corro máis que a ti. Bueno, pois vou decir unha cousa. Estaba falando de que dos galegos, dos galegos, en política. Entón os galegos son, bueno, increíble todo o que chegaron en política, a tremenda importancia que teñen. Total, que onte estuve no Congreso, están impresionados porque temos unha ratio millor que Okinawa en Japón. Parece ser que Galicia, o interior de Galicia, aquí sí que lle temos que ganar en algo a costa, vostedes son do interior como a nós, pois temos o maior ratio de longevidade de xente maior que chega máis longeva. Bueno, resulta que nesa zona está Loimil, a estrada, porque é desde unha zona que ven uns 30 km antes de Pontevedra, unha zona que ven uns 30 km antes que Santiago e que Vigo, e vai acabar nos contornos máis ou menos de Verín en Ourense. Todo o que é esa zona interior, chega tamén un pouco hasta Lugo antes da capital, e toda esa xente, estamos no punto onde a xente máis vive do mundo, e o epicentro é Ourense, a capital, co cual, inda que somos realmente unha terra discriminada, somos o epicentro de a zona onde a xente máis anos está vivindo. E onte fixemos popular un eslogan que temos que facer, nos, dixeno que era de Ourense, no congreso médico que houve en Ourense, pero ben o podemos facer desta zona porque é de toda a Galicia interior, e témolo que explotar. Vostedes sabedes que hai moitos eslogans, como para comer Lugo e todo ese tema, non? Bueno, pois este eslogan creo que é moi importante, xa que nós
Nesta zona chegas a vivir tanto tempo, temos que explotar este eslogan. Vide a vivir a Galicia interior. Non é así, perdón. É así o eslogan. Vide a morrer a Galicia interior. Viviredes máis. Eso é o eslogan. Bueno, o seguinte val falar é de Portugal. Eso. Mirade, esta é unha zona que vimos por aquí realmente maravillosa. Vimos o tema da festa que é increíble e como sempre o entorno. Pero sinceramente, que sorte tedes non estar na fronteira ao lado de Portugal, sinceramente. Eu defendo todo o ourensán, todo o galego, todo o español tamén, e sinceramente, que sorte tedes non estar cerca da fronteira que Portugal. Porque se vos dades conta nos últimos 30 anos, todas as poblacións que están na raya portuguesa, desde Chaves hasta Garda, en todas a población limítrofe portuguesa comeulle as papas a ourensana. Fai 30 anos eu falaba co alcalde fai pouco de Chaves e decíalle, tú daste conta que fai 30 anos a xente de Chaves iba a Verín? E dices, é certo, e ora nada, todos van de Verín a Chaves o que despuntou. Pero que aquí, por exemplo, entre Melgaso e a Cañiza, a xente vai a Melgaso como turismo a Cañiza, pero que en Salvaterra con Monsao pasou o mismo. Monsao superou totalmente a Salvaterra e inda que a Garda, pois é a Garda e todo eso, que realmente quen está despuntando é como se chama? Valença do Miño. Entón, o que quero decir é increíble todo eso. E todo eso ten que ver ca política, non é porque sí, non é porque os portugueses sean máis listos que a nós, nin nada eso, pero realmente sí que ten que ver ca política, porque como sabedes ali, non hai comunidades autónomas, ali apóstase moito por os ayuntamientos, se van os cuartos directamente os concellos, daí van as freguesías, todo eso, as cámaras municipal, e entonces, que ocurre? Que nadie administra mellor a súa casa que un mismo. E entón, que ocurre? En España, algo increíble, como en todos os municipios, os cuartos dos municipios son para gastos xerais, pero non tes cuartos para inversión, porque os fai as autonomías, o Estado español ou Europa. En Portugal, aunque teñen moitos fondos europeos, é distinto porque apóstase moito máis por o ayuntamiento. E é curioso por unha razón. Por que creedes que os concellos en Ourense, en toda España, casi non teñen cuartos para facer inversións e o teñen as comunidades autónomas e o Estado? Bueno, obviamente por o poder. É dicir, se os cuartos os teñen os concellos, a autonomía non ten poder. E se os cuartos ten autonomía, a autonomía ten o poder. E é un tema realmente de poder, de querer que todo o mundo non se quere baixar realmente a posición dominante que ten, e ese é o problema que temos nos concellos. E este mensaxe é que lle quero transmitir a todos vostedes, que ten que cambiar a política na que o goberno español e as autonomías teñen que mandar o diñeiro directamente aos concellos para que vos aquí fagades o que vos considerades, obviamente, cos políticos electos que tedes. Nada, vamos xa a disfrutar desta magnífica comida que fixeron aquí. Teño que dicir varias cousas. Resulta que a organización invitounos a comer, vale? E dixen, pero mira, vamos traer un cámara. Temos que vir tamén co diputado que ven connosco, e ten que vir xente connosco que sempre ven acompañando o alcalde, co cual somos 6 personas. E dice, nada, estades todos invitados a comer, co cual somos 6 que viñamos aquí, estamos invitados a comer. E resulta que ora, cando me vou tomar aí unha caña, miro e me dice un dos que viñamos con nós, xa compramos as entradas. E eu, pero se nos invitan a comer, pois compraron as entradas do carallo. Bueno, por nada, que sea polo menos para colaborar e que non se diga que viñimos aquí de gorros. E outro tema, sodes listos, porque tedes aí de comer o carneiro, non? O cordero. Mirad, vou dicir unha cousa, precisamente na miña aldea. Eu, como casi todos os ourensáns, criado na cidade, temos aldea, obviamente, non? Íbamos todos o fin de semana. E recordo unha anécdota que non é chiste, que unha rapaciña foi ao dentista, e dixo o dentista, ¿cuántos años tienes? E le dice, temos 1 e 2 terneriños. Bueno, non sei se... Pois o tema... É certo, Bueno, pois o tema é o seguinte, fixadevos ben. Hai relixións que non poden comer a vaca. Hai relixións que non poden comer o cerdo, que na miña aldea chamamos os rellos, pero bueno, o cerdo. Hai, pero o cordero, todas as relixións o papan, todas. Todas as relixións o papan, e o que vamos a ver aí é o tema do cordeiro. E xa para rematar, vos vou a decir, xa que vimos dunha terra de Ourense, que é unha terra de caciques, como ben sabedes vos, vou vos contar un chiste que é unha anécdota moi importante da terra que veño eu, a terra máis revolucionaria que hai, porque as maiores revolucións danse nas contradicións. Unha terra de caciques, en unha terra realmente do máximo exponente da longevidade, donde hai máis xente maior.
Temos un partido que é o único independiente de España que está gobernando unha capital de provincia que é en Ourense, que somos nós. En toda España, a única capital de provincia onde goberna un partido que non é dos grandes é en Ourense. E iso consíguese nunha zona tremendamente envexecida e onde realmente é máis difícil os cambios, porque os cambios veñen sempre das zonas novas. Bueno, pois son as paradoxas. Bueno, pois vou contar, xa que veñemos de notar aquí civil, un chiste moi bo. E é o tema de que sabedes que en Ourense se acarretan moitos votos nas eleccións, non? Se colle a xente se leva a acarretar os votos. Bueno, pois resulta que tiña todo planeado a persona moi famosa que estaba en Ourense gobernando, un gran cacique que é Baltar, vale, Baltar pai. E resulta que estaba carretando e unha vez colleu e foi a unha zona rural de Ourense e colleu un autobús cheo de 50 campesinos para leválos a votar. 50 campesinos levou nun autobús a votalos. E cando levou a votar todos a carretaxo, estaba no autobús e sacou os sobres e empezou a dar os sobres a todos para votar. Veña, que vamos a votar. E deu os sobres a todos. E colleu un campesino e dixo: señor Baltar, que queres? Podo abrir o sobre? Pa que queres abrir o sobre? Hombre, gustaríame saber, polo menos, gustaríame saber a quen vou votar. E lle dice Baltar: ai, que ignorante eres. Pero a ti non te dixeron que o voto é secreto. Bueno, isto que acabo de contar é un chiste moi bo que se conta en México. E o contei de Baltar. E fixeno de Baltar. Pero ahora sí que vou contar unha anécdota verdade de Baltar, que non é chiste. O anterior é un chiste e este é unha anécdota verdade. Fai unhos anos Baltar deixou de predecesor o seu fillo, Baltar fillo, vale? Para que fora o presidente do Partido Popular, que este que ahora sabedes que está no Parlamento, no Senado, perdón, que o quixeron votar por tema este da multa e todo eso, que hoxe con ele en Loumil chegaríamos antes, pois sabedes que iba a 215 por hora. Bueno, pois cando Baltar quiso deixar o seu fillo, estuvo movendo Roma con Santiago para que ganara, pero tuvo unha rebelión no Partido Popular. E Núñez Feijóo, resulta que Núñez Feijóo apoyaba o de Verín, vale, que era Jiménez, e apoyaba o alcalde anterior que había estado en Verín. Entonces Baltar tuvo unha rebelión, e Baltar deuse conta que lle costaba moito conseguir o voto nas eleccións primarias, bueno, nos do Partido Popular provinciais, para meter o seu fillo, e costaballe moitísimo. E faltando 7 días para as eleccións, eu vino na calle o Baltar, e isto que digo totalmente certo, e dixe: señor Baltar, que como vai o tema das eleccións? Gana o seu fillo, gaña non? Me dice: Jácome, oye, aprendín máis nestos días de campaña, que en todos os 30 anos que levo de presidente da Diputación. Vouche dicir unha cousa, Jácome, vouche dicir unha cousa. A xente, se lle das libertad, cada un vota o que quere. A disfrutar, gracias, e volveremos a ver. Moitas gracias. Bueno, vamos a facer un pequeno detalle, un agasallo, con o seu compromiso de vir aquí hoxe á festa a Loumil a dar o pregón do señor Jácome. Lo abrimos, sí? A ver, venga. Es este? Aí que digo. Moitas gracias, é moi bonitiña, levo con moito cariño, é moi bonitiña, e xa nos compensa os tickets da comida que pagamos. É broma, é broma. Moitas gracias, un placer, gracias. E a camisa tamén, moitas gracias. Témola grabada, pero se xa damos despois co nombre que xa temos grabado. Ah, sí? Sí, sí. Muchísimas gracias. Bueno, a disfrutar da comida. Muchas gracias, muy amables. Hombre, menos que podemos facer. Bueno, hora de disfrutar da comida. Muchas gracias. Veña para aquí, señora. Se non está aí da treso. Pode estar da treso. Vamos.